Os planes de mellora son fundamentais para a modernización do agro galego. O sector agrario, pois, ten que alcanzar un maior modernización e sostibilidade, non? Entonces as explotacións agrarias, pois, necesitan ser máis competitivas, teñen que adaptarse a un mercado cada vez máis competitivo, teñen necesidades de adaptarse ás exigencias que establece a normativa medioambiental, non? E, bueno, e os planes de mellora, pois, teñen unha elevada importancia social no medio rural galego, o sea, axudan a fortalecer o tecido socioeconómico e evitan o despoboamento nas zonas rurais. Aquí a PAC, pues, sobre todo, establece un 75% de cofinanciación en estas axudas e depois orienta, porque ten os seus obxectivos estratégicos, non? E orienta as explotacións agrarias a cara a uns investimentos ou outros. É dicir, nos agora mesmo o que podemos subvencionar, pois ten que contribuir directamente ou ben a mellorar os resultados económicos das explotaciones, non? Reestructurándoas, adaptándoas ao mercado, incluso unha diversificación agrícola, ou ben eses investimentos teñen que contribuir á reducción dos gases de efecto invernadeiro e de amoníaco. O que nos están trasladando é que con esas novas intervenciones, pues, vai haber claramente dúas separadas, por así decirlo, unha que sería continuando coa liña que temos agora de modernizar as explotaciones para que sean máis rendibles económicamente, e depois vai haber outra que irá con a dotación orzamentaria distinta, na que se centrarán en investimentos relacionados coas necesidades medioambientais. E acho que é muito importante passar essa mensagem: cada vez mais a agricultura e o mundo rural têm que apostar no conhecimento, na inovação e com o rejuvenescimento. É importante trazer jovens e os jovens perceberem que pode haver na agricultura e no mundo rural um grande dinamismo com a aposta na inovação e na investigação e fazerem-se coisas muito relevantes, mas ao mesmo tempo sempre respeitando o ambiente e dando um contributo importante para a sociedade, quer em termos do respeito dos recursos naturais, da biodiversidade, quer no contributo na luta contra as alterações climáticas. Em tudo isso a PAC vai tendo um papel e cada vez mais relevante, e é bom que haja jovens a entrar, a terem atividades no mundo rural e utilizando a política agrícola comum, contribuírem para a nossa sociedade desse modo. De facto, hoje em dia, o chegar à internet e ter o acesso à base de dados e todo tipo de informações, mesmo nas zonas mais remotas, mais rurais, facilita muito a vida aos agricultores. Mesmo agora, a facilidade com que, graças a essa digitalização, já se conseguem fazer reuniões à distância e comunicar à distância, permite aceder, que mais pessoas acedam à formação e acedam ao contacto com técnicos e, portanto, essa aposta na rede rural e na digitalização serão as duas, penso eu, as duas principais medidas em termos de AQIs em que o PPAC de Portugal está a apostar.